Cun goberno en minoría, as negociacións son vitais no Concello de Cambados para poder aprobar os orzamentos municipais. Traballando neste obxectivo, o bipartito está mantendo reunións cos partidos da oposición. Dende o goberno cambadés sinalan a estes orzamentos como os máis difíciles. Quizás son os orzamentos máis difíciles de elaborar da historia de Cambados pola situación da pandemia que temos. Nós, dende o Concello, queríamos, dende o goberno municipal, quixemos ter ese contacto directo cos grupos da oposición para buscar ese consenso coas outras formacións e que as outras formacións políticas, as da oposición, aportaran tamén as necesidades que eles entendían que se tiñan que cuadrar dentro dos orzamentos, dentro da viabilidade económica e da situación económica que ten o Concello de Cambados. Na segunda rolda de reunións, o bipartito contou coa colaboración de Cambados Pode e do Partido Popular. Non foi o caso do BNG, que non asistiu ao encontro co equipo de goberno. A resposta por parte da oposición pois foi desigual, ata o punto que, bueno, algúns deles sí que viñeron con certas ideas para aportar e outros, pois, bueno, parece que están pensando en diluir o proceso e sen aportar nada e alegando algunhas excusas que dende novo para nós non teñen lugar, non? Dende o Partido Popular consideran que os orzamentos son insuficientes. A formación de Luís Aragunde pide que se aumenten as partidas en investimentos nas parroquias, en axudas a autónomos e en servizos sociais. Nós temos claro as nosas líneas, non? Apoio ás parroquias, apoio á hostelería, apoio aos servizos sociales e, fundamentalmente, esas tres, os parques infantiles, lugares de desprazamento, sobre todo, e instalacións deportivas, que creo que eso é importante. Dende o bipartito están dispostos a aceptar as propostas da oposición, pero o diálogo é necesario para axustar o orzamento. Pero claro, nós o que lle preguntamos era, digamos, como imos facer para poder encaixalas e que eles estiveran de acordo en encaixalas, porque nos poden propoñer que incrementemos 1 millón de euros en axudas aos autónomos, pero mellor a forma de recaudar ese 1 millón de euros o mellor non están de acordo, pois o mellor subindo os impostos, pois prefiren o mellor que reduzcamos gastos en certas áreas. E claro, queremos saber en que áreas están interesados en que reduzamos eses gastos. A liña vermella da formación popular é a partida para a liberación de algúns concelleiros. Con este punto nos orzamentos, os populares advirten que non darán o seu apoio. As negociacións continuarán nas vindeiras datas. O bipartito marca como data o día 22 para presentar o orzamento ante as comisións e o día 25 para ser levado a pleno.